Este venres día 11 terá lugar o primeiro dos obradoiros do programa Divírtete para a mocidade, que se centrará en xogos intelectuais. Este primeiro, que vai a ser este día 11, son xogos intelectuais, son como xogos de mesa, pero que vamos a facer pois interactuando cos rapaces e as rapazas que se apunten ao obradoiro. Este mesmo día, pola tarde tamén, ás 8, temos o Teatro Martín Camiña na Casa da Cultura. Despois, o día 18, temos o teatro tamén na Casa da Cultura, Os Fabulosos Cleaner, ás 8 da tarde, e o 19 temos outro contaconto, outro obradoiro desta serie de Divírtete, Déixame que che conte, ás 11:30 tamén na Casa da Cultura. O día 25 desenvolverase un novo obradoiro na Casa da Cultura que, dada a coincidencia temporal, terá relación co Entroido e coa celebración do Día de Rosalía. Logo, o 25 de febreiro, pasamos tamén a outra obradoiro de Divírtete, que será un obradoiro, aproveitando que xa entramos no Carnaval, o obradoiro de máscaras, que o uniremos coa celebración do Día de Rosalía, e as máscaras serán ca figura, recordando a figura da nosa querida Rosalía. Será ás 6:30 da tarde, tamén na Casa da Cultura. A Axenda Cultural de Febreiro concluirá coa presentación do libro Virtudes e Misterios de Xesús Fraga. Será o día 25 na Casa da Cultura a partir das 8:30 da tarde.